Esta é Pili. Para seguir adiante co seu bar Pili, agora elabora as súas famosas croquetas para levar. En Naturgy, para axudarlle, ofrecémoslle facilidades de pagamento. E pronto comezará a forrar na súa factura porque hoxe toda a súa comunidade púxose de acordo. Mesmo Don Leopoldo, o rei do non, que viu que coas nosas placas solares, el tamén a forrará. Así que, marchando unha de placas. E aquí temos a Coco. Desde que está a dieta, o balde de restos orgánicos é o seu inimigo. Porque o que antes comía Coco, agora xa recicla. En Naturgy transformámolo en gas renovable que abastece os do primeiro coa nosa tarifa plana 100. E que para lograr o mundo que todos queremos, todos temos que cambiar. Nós tamén. Naturgy.